e, eh, eh, imos escoitar agora a outra das, das amigas e compañeiras de, dunha faceta un poquinho posterior cronolóxicamente. Eh, estou a falar de, de Marga Val, que venden de Vigo. Ela tamén é filóloga, dunha filóloga a outra filóloga eh, no, no, no caso de Marga máis orientada á investigación e ao estudo máis da, do, do ámbito literario non? Eh, publicando libros e artigos sobre a obra de, de Otero Pedrallo, de Rafael Dieste de Lorenzo Varela, Lois Tobío e tamén moito sobre a poesía escrita por mulleres Eh, nese sentido, ela eh, é columnista en, en A Nosa Terra, en Festa da Palabras, en, Grial, no Faro de Vigo, eh, e actualmente en Nos Diario, onde ten o seu espazo dende o Folón. De feito, hai que dicir que tamén foi promotora de, do medio de comunicación Sermos Galiza e tamén deste Nos Diario, eh, membro do, do Consello de, de Administración de Feito. Ademais, é directora do Instituto de Estudos Agrarios Mártires de Sobredo, que é unha entidade responsable de, de honrar a memoria de todas as persoas que participaron nos sucesos agrarios de 1922 daquela zona de Sobredo, de, da zona de, de Guillareitui. Eh, Y yep. como eh la, profesionalmente eh, desempeñase como profesora de lingua e literatura galega dende de, de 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 secundaria, dende o de instituto Rosalía de Castro de Santiago de Compostela, pero ademais é eh, unha recoñecida escritora, autora de de prosas, eh, en concreto ten unha obra eh, dedicada ao, ao público mozo que se titula o pronóstico da lúa, ten tamén un ensaio biográfico novelado dedicado a Carolina Otero e, e un, unha prosa eh, titulada Ticita esa vela na Procura que apareceu unha colección de historias para coñecermos Vigo. Como poeta, eh, deu o prelo dúas obras, unha feita a dúas mans ou a catro mans, nunca sei como se di, se prova que estamos na Real Academia, vamos a preguntar aos académicos, como se di, a catro mans, non? <laughs> ou, a, ou a dúas mans, en como... como sempre teño esta dúbida, non? Se se escribe con unha man cada un ou coas co dúas as dúas persoas. Bueno, en, en calquera caso, a dúas cabezas é o máis o máis axeitado. Pois, eh, con, con Paula de Lemos eh, tirou o prelo entre dunas eh, e máis tarde, no ano 2011, publicou A cidade sen roupa ao sol que acabou sendo ni máis ni menos que galardado co premio da crítica española eh, pero ademais desempeñouse tamén como autora teatral mm, a gran parte das súas obras eh, por unha banda foron representadas pola compañía Arte Libre ainda que unha tamén por el produccións artísticas e ademais outra característica desas obras é que adoitan pivotar en torno a, a unha, un personaxe eh, que, que real que existiu non? pero sobre que ela, o que ela tamén literaturiza en concreto a Belotero, en Belotero corpo que fala, e Aurora Rodríguez, en Aurora Rodríguez e a súa monaica de carne, nun a súa filla Hildegard e Lorca e as Flores de Venus pero ademais tamén ten unha faceta eh, importante como tradutora. Eh, nese sentido, pois a parte de outras obras en colaboración, eh, da súa autoría a traducción da obra de Nelida Piñón a Casa da Paixón e a de Goethe Müller, eh, randeado a lento, que lle valeu o premio eh, a mellor traducción da Asociación de Escritores e Escritoras en Lingua Galega. E a tua quenda, Marga Doval. en primeiro lugar a, a Academia por este ano maravilloso que nos está dando e sobre todo bueno, pois por, por, por premiar e por premiar de alguna maneira pois a obra de Xela e, e a todas as persoas que, que gozábamos coa súa lectura non? porque de alguna maneira como tamén ternos en conta a las lectoras e as lectores eh, e que permítame señor presidente que non me especialmente amarilar por ter pensado en min para estar aquí Gracias, Marilar. Agradezo xa moito. E, e, a parte disto, bueno, pois, agradecerse a que estamos aquí diante dun, dun dos editores, non? a todos os editores que eh, editaron unha obra que nun momento determinado era moi rompedora, era moi diferente, porque a obra de Xela non era fácil de editar, hai que dicilo, había que apostar. Entón, hai, eh, hai que recoñecer que, eh, que que se tivo moita visión que os editores de Xela, ou sea, xerais, non, a, a editorial foi moi intelixente e aceptou e fíxenos regalos maravillosos. non? E finalmente pois a, a Miguel Anxo Fernández por ter editado Intemperio me. Eh, e, xa de seguido, pois eh pois nada, agradecervos eh que esteades aquí. O ano de Xela Arias eh, eu espero que non remate sendo como o ano de María Mariño, porque María Mariño é unha escritora que a min eh, particularmente me gusta moitísimo e na que vexo bastante relación, curiosamente, entre Xela Arias e María Mariño. De feito, un dos versos, ou seja, unha das eh, maneiras como se eh, falaba de María Mariño era como dinamitadora da fala realmente Xela Arias tamén foi unha dinamitadora da fala e que realmente estiven pensando moito estes días, creo que tamén Rosalía de Castro foi dinamitadora da fala, María Xose Queizán foi dinamitadora da fala, Xoana Torres foi... De... sea, as poetas tiveron que dinamitar moitas veces a fala para poder existir. Yolanda Castaño está aquí. Eh, eh, entón, eso está Hai un como ter que darlle a volta a lingua para que nos nomee, ter que darlle a volta a lingua para podermos existir, para ser parte da historia, ¿no? desa historia de alguna maneira negada que se contaba e non contaba. Entón, eu espero que o ano de Xela pois, que remate con moitos anos de Xela e que finalmente pois, Xela si sexa unha presencia eh, no ensino, que non sexa só algo anedótico, nin que apareza en pequeniño nos, nos libros de texto, non? porque ata agora pois, Xela aparecía pois, como podía aparecer pois, Ana Romaní nos libros de texto con nome e ás veces ni siquiera cos títulos das súas obras. Non? E, ademais, era moi complicado que as persoas que hoxe teñen, pois non sei, eh, 30, 40 anos puidesen ler a súa obra porque estaba estaba esgotada, non? Por exemplo, circulaba, eu sempre lembrarei a Valentín Arias dicíndome que que ben quedaba eh denuncia de equilibrio fotocopiado que parecía realmente que quedaba moi ben e realmente si sí, quedaba moi ben denuncia do de equilibrio fotocopiado porque si sí, bueno porque era un libro precioso e cando se xa había fotocopias en colores pois pues, quedaba moi ben pero estivo foi moito mellor pois pues, que viñese este ano e que de algunha maneira toda a obra de Xela pois pues, estivese de novo de novo aí, non? Eh, entón por eso lado, pois pues, espero que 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 isto mude a partir de agora, porque realmente, pues, como insisto, non se podía ler a obra de Xela ate que María Xesús Nogueira pois pois a, a, a recuperou de alguna maneira e pouco a pouco foi foise falando, despois, bueno, pois tamén desde, desde a SEGA tamén se fixe unha reivindicación dela como, como señora das letras non? Iso, todo está aí, está aí pois, bueno, pois para, que, para que o vexamos e para que, bueno, pois, o mellor para chegarmos os días como de hoxe non? Eh, cando pensei en as poetas non deben de retratarse, isto como unha especie de verso solto, pensei moito en Xela e pensei moito eh nos costes da vida de Xela eh por retratarse, por retratarse fotograficamente, por retratarse eh poéticamente, por retratarse na súa posición e na súa maneira de estar no mundo. E máis que unha afirmación e, de alguna maneira, unha pregunta, un pensamento que, que, que tratarei de contestar ao final desta de, de intervención. Pero, poeta, se non te retratas, retratante. Así que da igual, mellor que te retrates ti. E se te retratas, mudarán a luz da cámara, imaginarán sombras e non comprenderán ou non comprenderon o que ti querías decir. Podemos ler a Rosalía de Castro, podemos recoller o verso de Xela que di Inmaculabante eras necesaria, dixo ela. Podemos ler a María e Queizán, en Metáfora da Metáfora, no 91, en Despedar das Amantes. E podemos tamén recoller o verso de Xela que di reconducir da historia a narración negada. Léase tamén Pornografía de Lupe Gómez, eh, por situar Lupe as tetas no mostrador. Ou léase tamén o libro de Egoísta de Yolanda Castaño. E podería nomear a moitas outras poetas. Repasen vostedes recensións, críticas, imaxes nos xornais, comentarios nas redes, denuncias e mesmo ordes de afastamento máis recentemente, comentarios nos artigos que escribimos. E realmente isto esgota, porque querer vivir esgota moito. Léase a súa a Xela Arias, a súa obra desde a denuncia do equilibrio a tinta Léase nas súas declaracións en prensa e en nas entrevistas. Son irregular, di nun momento. A miña vida tamén o é, No Maremo todos os esforzos inútiles docilmente a toxicidade dino ano 88. Quero describir o que como homes e mulleres nos ensinaron a ocultar todos os dramas internos que tanto nos molesta que nos denuncien Dino 90. Fala da súa xeración di que eh, ela non sabe cal é a súa xeración, que un, quizáis unha xeración moi pequerrechiña, pero di algo que sí, o que si sí vai ser leal e é as persoas da súa época as persoas que viviron con ela e que viviron nun vigo sobre todo dos 80 porque din un momento eh, son o paro e a droga dúas realidades que teñen marcado moito a este grupo no que me incluo e así, eso é así isto decía yo a, a San Carballa. Eh, ben, cando pensei, en, en, pensei nos inicios de Xela e non sabía como abordar isto, se abordalo como eh, a moza máis nova que xela áreas dous anos e que o que nunca lle a que nunca lle falaran tampouco a Xela no instituto nin de poetas, mulleres, nin de feminismo, porque iso non existía, tampouco a palabra empatía, o que dicías, non, isto todo cambiou. Tampouco había naquela época tampouco se falaba de depresión nin de cousas destas. Pero si sí é certo que por exemplo nos libros de literatura si sí aparecían uns poetiñas, así que aparecían o nome en pequeno e aparecían a un, un adxetivo que nos deixou marcadas, moi marcadas as persoas daquela época, e era a palabra maldita Y entón aí si sí estaban os malditos, os poetas malditos que eran Baudelaire, Berlén, Rimbaud e que y que decías ti, claro, desde terceiro buqué isto de maldito. E claro, como eran así malditos, xa querías entrar por aí, non? Bueno, entón iso iso quedou aí, non? entón que era para min Shelarias. Bueno, Xelarias foi a primeira poeta que coñecín. En corpo, ou xa con cara, con rosto e recitando. Eh coñecina ademais sentada no público, porque eu coñecen a primeira vez que falei con Xela, pois estaba sentada eh mentras recitaban todos os poetas dos 80 da cidade de Vigo. Eh entón, bueno, pois o saír, pois pois presentaron a Xelarias que tamén era poeta, non? Pero non non estaba recitando, estaba entre o público, non? Eh eran pois era o ano 83. Despois, bueno, por aquela, pois pues, ela era poeta porque xa publicara na nosa Terra, xa publicara en Dorna, eh xa publicara no Far de Vigo, despois xa publicara en Neboeira e, espli... e ia publicar en moitos m, xornais, eh fanzines, e revistas da época, pero sobre todo foi a poeta eh nova eh coa que empatizábamos coa que nos sentíamos identificadas, moitas persoas da miña idade, moitas mulleres, podo pensar agora en Susana Trigo, que eh eh participou con ela na revista Carel, recitando que abandonou a poesía, eh desas persoas dos dedos da man de Xela que abandona e que que sae, non? Eh, Podo pensar, pois, por exemplo, en Cristal, que nunca um, só coincidiron unha vez, é curioso, as dúas vivían en Vigo e non coincidiron. Podo pensar tamén en Helena de Carlos, que tamén está na revista Carel, pero que tampouco coincidiu nunca con Xela, é curioso, non? porque é eh, que eh, a cidade de Vigo era difícil a tua parte, sobre todo se despois marchabas para Santiago. Non? Entón, eh, Xela escribiu recitou e cando escribía e cando recitaba, escribía e recitábanos a nos todas. Sentíamonos identificadas. E isto é moi importante para entender isto. ou sea, xa, nos que por fin tiñamos alguén que falaba do que nos pasaba ou do que víamos, ou do que vivíamos, da nosa contemporaneidade. E, ademais, era alguén que estaba viva e que podíamos tocar, coa que podíamos falar e que podíamos ver. Non? Claro, eh, non era, pois, pues, naquela altura, pois, pues, por exemplo, se a descubriramos, eu que sei, por, digo por, por Oxe, non? por o día de Oxe, a Cristina Peri si, sí, claro, pero claro, Xela estaba ali, en corpo, ¿no? e con voz, non? Entón, iso é moi importante. E se ela foi deixando, ia marcando o, o que era, pois, por exemplo, en algo tan significativo como eu recordo, aquel faro de Vigo de 1984, con un poema que era Xa de volta, as, as, volta, eh, as pedras non teñen nome, non? decía aí un, po, un, poema, e aí aparecía a letra da poeta. O sea, xa non era unha páxina con... Non, era a súa letra. Entón, Ela foi deixando os seus rastros. A súa idea. Isto era moi típico daquela época. Non? Moitos cartaces que se facían políticos tamén eran feitos a man. Era algo maravilloso que se perdeu. Non? Despois, bueno, aparece o Ateneo Santa Cecilia de Marín. Entón, por exemplo, eu creo que, sempre insisto, que eu creo que a palabra xeración non serve para falar da poesía de mulleres. E non selve porque hubo un momento que foron os anos 90 e isto, por exemplo, sempre lembro a Luz Pozo Garza dicindo é que estamos todas xuntas hai como unha especie de transfusión eh, de ideas entre as poetas máis novas, as poetas máis maiores, as poetas máis consagradas, as menos consagradas por iso eu creo que sempre pensei que alrededor de todo isto pois estaba pois, eh, o import a importancia que tivo a festa da palabra silenciada que apareceu no ano 83 e e que lle deu cabida a todas as mulleres que escribían, pero tamén as críticas que comezaban a facer crítica. E ao mesmo tempo, nesa revista, que foi moi importante, falábase tamén de todo o que se estaba facendo no mundo, no mundo polo menos máis próximo. Pero o Ateneo Santa Cecilia, que é algo maravilloso e que agora podemos saber eh, moito máis, non? porque antes eu non participei nisto, Susana Trigo sí, eh, Elena de Carlos tamén, Ana Romaní tamén e Xela tamén, sobre todo en dous números no número 1 de 1984 da revista Carel que sacou este Ateneo en o ano 85, onde aparecen Xela Arias, Ana Romaní Helena de Carlos e Susana Trigo no número 3, e aquí as fotografías da portada son de Xela Arias e, do, e o primeiro fotógrafo é Marcelo Leonard, e a cara da poeta é a que vai ilustrar a capa da revista. O xa, xa que está, xa hai, e están aí, son poetas con cara, eh? con rosto e con verso. O xa, xa, con palabra e con imaxe. E isto era moi importante nesa altura. Eh, Por exemplo, tamén participa en Mulleres no Faro de Vigo, e isto tamén é moi importante, porque esta sección tivo máis importancia da que, da que hoxe podemos pensar. Porque, claro, era un momento, por exemplo, se ela criticaba isto, se ela criticaba, pois, por exemplo, os, espacios de... Bueno, eh, eh criticaba, non entendía, non... Eh, discutimos moito sobre isto. E, claro, era unha estrategia. O sea, se a buscar espacios para mulleres era unha estrategia para ter un espazo, porque que senón non se chegaría nunca. É dicir, o se sabemos que se non hibese cotas políticas, as mulleres non estarían na política. O sea, é así. É así. Entón, bueno, esta era unha discusión que se daba naquela época e que o sexe, nos parece como moi separada, pero era, era importante naquel momento. Eu recordo falar moito desto con ela, por exemplo, que eu recordo agora, non? Hai un libro que a mí me me hai unha publicación que me gusta moito por bueno, polo que tiña de así de de simpática que era Guía de Vigo para perderse e aí Xela escribe eh por exemplo un poema que Acabei coa botella valeireina, levo o contido polo corpo arriba e abaixo o oh, botella, o seu contido non era nada vulgar tiña un, pequen, un pequeno nomo, sí, colega, un nomo que agora, mentre remato este pito, levo dentro a quererme falar. Era realmente, era unha maneira de decir deste de Vigo para perderse, porque Vigo era así nesta época, non? E... Eh, teño falado pois, pues, con algúnas persoas do difícil que parece mentira, porque entre se le tía e dezanos de diferencia, once, non? E o mundo cambiou tanto neses once anos que realmente é impresionante, non? Porque eu estaba eh, lembrando o que decías, non? E estou moi de acordo contigo. Pero, claro, eu lembro tamén de falar, por exemplo, cando Xela dicía, claro, que eu tive moi fácil publicar, porque se ela era moi honesta e era moi humilde nisto o e sea, ela decía, claro, eu tive moi fácil publicar porque eu non tive que andar por aí buscando que me publicase un libro ou estaba na casa non? bueno, non foi tan fácil e, o sea, foi fácil porque si sí, publicou, pero desde logo as consecuencias non foron nada nada satisfactorias inmediatamente e tivo que pagar moitas cousas precisamente por, eses, por ese retrato eh de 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 eh poético que que fixo, no? E por esa súa posta, no? E eu, cando o cando comentaba o de Valentín, claro, pois pues eu digo, menos mal que Valentín estaba aí por moitas cousas, no? Pero é que naquela altura, cando ti, ou seja, era máis era máis normal deixar o instituto e buscar un traballo que hoxendía Hoxe en día sabemos que deixar o no instituto é unha desgraza, porque en primeiro lugar, pois pues sí, pode haber pois pues, posibilidades de facer ciclos, pero nunca, realmente nunca hai posibilidades de facer ciclos nin de esperar o ciclo que te queiras. Naquela época xa había paro, é verdade, pero aínda había posibilidades de traballar. E o que fixo xela que, O sea, ela era un oficio, que fixo seu pai que buscar un traballo a súa filla facían faciano todos os pais e todas as nais. É dicir, todos os, os Eso era algo normal. O sea, xa, todo mundo traballaba e buscaba ese traballo, todo mundo, pues, hasta incluso nunha fábrica, quen se buscaba o pai, pois pues, era un familia, o, o traballo era un familiar teu. O sea, non era nada excepcional. O xe vémolo desde ela, pero era normal. E un día dixen, pero pues, se iso era o máis normal. Sí, sí que teña que ser, e menos mal que estaba ese traballo. Menos mal, sí, porque senón sería terrible, non sei o que podría pasar, non? Senón, se non se tivese ese traballo que ademais lle viu tan ben a ela e nos viu tan ben a nós, non? A todos nós, non? Entón, bueno, pois, pois ela eh, escribe, publica e sae o escenario no Festival da Poesía do Condado. Des, está prácticamente desde o principio, desde o 83 e vai estar até o 92. Pero o Festival da Poesía do Condado aí coñece, por exemplo, a Viale, eh, a Viale Moutinho, que é un escritor portugués, e que eh, ela vai ser, de alguna maneira, a que vaya un pouco vai ser como a embaixadora deste festival en Portugal. Vai no presentar e vai presentar aí por primeira vez o libro do festival. Porque, claro, que era o festival de poesía? O festival de poesía era moi importante. Eu creo que non, se, non é capaz de, de valorarse a importancia que tivo este festival. Penso que porque estaba no sur. Se o festival estivese en Santiago máis próximo á universidade, outra cousa sería. Pero claro, estaba a la Baixo, estaba perto de Portugal, estaba en Salvaterra, estaba no Condado. E foi moi, moi importante. Todos os poetas que eran pasaban polos fest, polo festival. Todas as poetas que eran e querían ser pasaban polo festival. O sea, se ali era como unha especie... Por exemplo, Ana Romani contábame que ela a primeira vez que foi ao festival foi como público, pero despois xa recitou e foi da man de Avilés. De alguna maneira era como se si tiveras pois eh, alguén, algún padriño ou algunha madriña que te levaba e aí era como unha especie de, de bautismo. O sea, se o festival é, eh, ti recitabas en público naquel lugar. Que era un lugar moi especial porque era levar a poesía galega, levar a lingua galega á praza, a praza da festa o territorio, era popularizar. O ser era algo que a Xela esto, encantaba de isto. Tirar, o sea, se algo vai no decir, ¿no? tirar o poema do cadáver do libro, ¿no? do cadáver do libro, que despois é o que vai facer posteriormente pois pues, con, con Xulio eh, Xil en, en no libro eh, Tigres como a cabalos, ¿no? que é colocar os poemas en... Eh, en como se dí, como de pé, vamos, por decirlo de algún xeito. ¿no? Entón, todo eso estaba aí. O sea, xela era coñecida porque era eh, unha poeta nova que publicaba, eh, que saía nos xornais, eh, que se vía, o sea, polo digo, e era sobre todo unha poeta que saía de noite, que encontrábamos na noite, que encontrábamos no paz alma, eh, coa que nos atopábamos naquel vivo que non se paraba e que tamén é... Eh, E creo que é moi complicado explicar como era Vigo esta época. E que non, non, non se... A noite non acababa. A noite continuaba. sea, era, era, moi complicado dicir isto xe, non? ou sea, xa... Eh, non sei. E que eu creo que eso só pasaba en Vigo ese ese Vigo que había que polo día estabas na manifestación e pola noite estabas saindo, ese Vigo que que se xuntaba o metal por unha banda e o rock and roll pola outra, e, e a música era todo, ou un Vigo no que había estaba a cidade obreira, e a cidade de movimento, a cidade dos libros que aparecían, a cidade dos libros creando lingua galega, non? O sea, era todo un, un, un eran anos moi estupendos, maravillosos O sea, sempre penso en Rafael Dieste cando dicía que a da República que eran tempos de entusiasmo. Penso que os anos 82, 83, 84, 85 anos, estes anos nos que apareceu, nos que apareceu Xerais, que foron anos de moito entusiasmo, de verdade. Penso que hoxe non estamos tan ben. Faga vostede algo, señor señor Valentín que está aí, porque realmente hoxe non estamos tan ben desde o punto de vista eh, lingüístico, non, non temos esta esperanza, estamos camiño dunha un pouco derrota. Naquel momento había como un horizonte de expectativas no que Xela traballaba como poeta e como editora, non? Entón, bueno, pois pues Xela entra aquí a partir do do Festival da Poesía vai publicar, por exemplo, e isto vai ser unha eh varias veces na conmemoración de Sempre Conmemoracións Populares do 25 de abril, eh A Poesía está na rúa. Aí, pois, por exemplo, ten un poema, os poemas de Xela, deses poemas que se chaman de circunstancias, son poemas moi conscientes. Non? Por exemplo, aquí hai un verso que a mí me gusta moito, que representa moito o 25 de abril, que da guerra todas as batallas. Miña flor, Carabel, por exemplo. Non? Despois ten outro que di, nas paredes escribiran mortos. Que isto tamén pode abrir o que significa despois pois, o mellor esa poesía que vai tratar de rescatar a memoria, non? Pois Si sea, ela, pois pues xa estaba aí. E claro, e de repente aparece o libro, non? Aparece Denuncia do de Equilibrio, en 1986. E eu recordo a aparición deste libro como, bueno, pois pues como por fin temos un libro de alguén próximo, de alguén que nos coñece, que xa, claro, xa coñecíamos a Paulino Vázquez, a Román Raña, a Manuel Forcadera, pero queríamos eso, nos queríamos alguén que de verdade falase por nós, alguén que falase desa fuga, que falase dese ir pola rúa, de todo o que se atopaba, desa de cidade nocturna, de todo o que sentíamos, do que presentíamos, alguén que escribise esa cidade, ese espazo, e que nos incluíse. Iso foi o que fixo Xela. E ademais fixo nun galego diferente. dun galego que eu creo que sempre insisto que o galego de Xela o que trataba era como de romper territorios, de romper fronteiras, igual que se... O sea, por iso é moi vanguardista, por iso sí é certo que Xela é moi parecida a Manuel Antonio, no sentido de, eu creo que recolle ese nos, non? que ese nos non é un nos así, é un nos que é a suma dun eu, mais eu, mais eu, de todas as individualidades nese nos. No? Entón, ela eh, fai eso, eh, escribe así esa denuncia de equilibrio e nos estamos aí. O galego que, Que aparece aí é un galego como tamén sen territorio e ese, de, ese non ter territorio esa lingua de non ter reti, territorio de verse así libre como sen xustillos entendedes non sei porque a máis valeme moito esta palabra sen sostén sen sustillo esa lingua así liberada é unha lingua que fala precisamente da universalidade desta lingua e no? eu creo que esta é a imaxe que para min ten a lingua de Xela, que, bueno, eu direi vos que eu cada día descubro algo novo en Xela, non? Isto pasa coas grandes poetas, non? Como con Rosalía, cando vas lendo e, ademais, vas crecendo, e, claro, eu con este poemario, pois, crecín, porque, claro, eu de verdade, levei este poemario a todas as miñas aulas de literatura. Levei este poemario, despois levei Tigres como a cabalos, despois levei Darío a diario e despois levei Intempériome. O sea, se a miña poesía de Xela acompañoume como poeta, como lectora, acompañoume como docente. E para min era moi importante poder falar de alguén que era que escribía e que nos escribía, non? sobre todo. Entón, eh, de todas as cousas que podemos decir de, de, que se poden decir de denuncia de equilibrio, eu quero eh, ler algo que, que lle agradezo moitísimo, pero moitísimo a Darío Xoncabana que escribise. E que lin, hai pouco no libro de no libro publicado polo Ramón Piñeiro. Porque Darío, eh, eu agradezo a él que oficiese él, porque sitúa moi ben as cousas, porque mentras nos dicimos que Xela Arias era unha poeta que, bueno, pois pues que, que, que sí, que estaba aí, que todos e todas liamos, ou, bueno, non, liamos, non liamos, todos non lian a Xela, máis ben, todas liamos a Xela, non? Pois hai quen sigue empeñándose en que era unha poeta dos 80, recoñecida, Bueno, máis ou menos, eh, nas, nas antoloxías que fixeron eh, de alguna maneira máis importantes, pois non estaba. Non? Entón, gústame esta, este, esto que dixo Darío sobre, sobre denuncia de equilibrio. Eh, di, hai que amolarse, no? porque el di que realmente eh, en rompente non había ningunha muller, en que rabo fondo había unha. Despois, eh en nas poetas de, de amor e desamor estaba Pilar Pallarés, ¿no? E esa era realmente daquela contemporaneidade ás poetas que había. Entón di, Darío, Hai que amolarse, queridiños, 1986. Denuncia do equilibrio. É unha gran data e un gran libro, de axuste de contas. En 1986, Xelarias tiña 24 anos era escandalosamente nova, eu tamén tiña só 34. Pero fíxonos saber que non era unha nena, senón unha muller feita e dereita. Fíxonoslo saber cos seus versos, pero tamén coas súas palabras máis privadas poñéndonos no seu sitio, obrigándonos a vela a ela ben posta no seu, nas súas militancias, nos seus varios e intensos traballos cotiáns. E eu creo que isto é así. Para min resume isto porque isto é algo que era así. E a min que o diga Darío Son pois de verdade que eu agradezo de maneira inmensa porque eu levo dicindo que efectivamente que denuncia do equilibrio foi como ese axuste de contas coa literatura que nos necesitábamos como lectoras e como poetas de alguna maneira pois, ainda ocultas. Non? E, Eh, Xela di publiquei denuncia cando había quen coidaba estar nunha doza idade de ouro da poesía non se soubo nunca ben se atendendo a calidade pero desde logo si sí, apoiándose na cantidade abondábanme os dedos das mans para atar para citar perdón, os nomes das que entre todos eran mulleres novas publicando naquel momento e hoxe sobranme Os dunha mansoa para contar as que sobreviviron daquilo. Sobreviviron no sentido de que sigan publicando. Por suposto que aquí tamén sabemos que hai quen cae, pero tamén quen escapa. E isto bueno, pues, vai no decir dunha conferencia que se chama Muller e literatura en 1991. E, efectivamente, aí estaba a revista Carel. E esa, se houvese unha, unha xeración pequerrechiña, Eu creo que esa sería a xeración pequerrechiña de Xela, non? Pero eu creo que para falar da poesía de mulleres non debemos de falar de xeracións, pero si sí, aí nunca, por exemplo, si sí se falaba de rompentes, si sí se falaba, pero nunca se viu toda a ruptura que Xela Arias fixo na lingua non se tratou no seu momento. E por que a crítica non falou porque podía facelo, eh? Era moi fácil. Podía falar de da xeración Carel, verdade? por decir, a xeración Carela aí estaba, pois eh, pois podían meter incluso, bueno, que a mesma xeración pequerrichiña da que fala o antólogo Xosé Lois Rodríguez, cando di que hai unhas mulleres próximas a Vigo que están facendo unha poesía de amplas miras feministas moi relacionada con Rosalía, e fala pois de Xela Arias, de Ana Romaní, de Cristal e de Elena de Carlos, non? Pois aí está pois esa xeración pequerrichiña. E, eh, que me entendeu moi ben tamén denuncia de equilibrio e era algo un ano máis, ou sea, xa tres anos máis nova, foi Marta da Costa. E porque, de parte, Marta da Costa tamén era unha poeta de Vigo. Non? Entón, eh, Marta di algo fundamental. Di que denuncia de equilibrio conseguiu prender o nos a chispa de nos querer libres. E iso é verdade, para a xeración máis nova Vían iso, es, era na, esa necesidade de liberdade E Marta vía a Xela como unha muller chea de vida Que atendía a súa realidade E se comprometía co momento E eu creo que esta é unha gran definición. Por iso Xela non é que fora vaga, porque en algún momento di que era vaga, é que non tiña tempo, era imposible, de verdade. É que había que traballar en Xerais, había que sair de marcha, había que escribir poesía, había que estar en todas partes. Era algo, era un momento frenético. E non había, fixade vos, non había eh, non había redes sociais. As redes sociais eran outras, estaban na rúa. Esa era a diferencia con, con esta. Tenho pensado moito que faría Xela, eu creo que Xela, non sei se tería WhatsApp ou non. É unha pregunta que me fago moitas veces, non? Porque a ela gustáballe moito falar por teléfono e realmente era maravilloso falar con Eu creo que os, os as miñas maiores conversas con Xela foron por teléfono. Non? O sea, gustáballe moito falar con, con Xela, eh, a Xela por teléfono. Entón, eh, era tamén unha muller curiosamente, a min pareceme, a min parecíame tímida. E era, era, era moi sensible e, e a min parecíame tímida. Entón, por exemplo, cando recitaba eh, no Festival da Poesía eh, todo o mundo calaba, eh? non sei se é porque saía ali, pero era, era tímida e como que non, estaba moi seria, non? Porque, de alguna maneira, tiña que dicirnos a todas as persoas que o que estaba dicindo era serio. E iso era moi importante dicilo. E iso se podía dicir naquela altura daquela maneira. O sea, a rei xa podía facer o que lle dese gana nos escenarios. Vale? Pero nos tiñamos que decir que éramos serias. Non sei se iso é así, é, é, é curioso, é, Entón, había que vencer o pudor, non? E por eso, por exemplo, estaba ben que se acompañase de dos desertores para recitar, por exemplo, no Festival da Poesía do Condado que fix, que se fixo no Porriño, non? Porque había como un acompañamento, entón era máis fácil vencer, porque eu creo que ela tiña un pouco, ás veces penso que como medo is escénico, non, ainda que non apareza, non? Eh, Voto moito de menos, votei moito de menos este ano para falar de denuncia de equilibrio a unha persoa que foi das primeiras persoas que falou como crítica, que foi Carmen Blanco, non sei, non sei, non, non oín, non sei se si dixo algo, se, si, se, si, se, si, pero votei na de menos realmente, porque me gustaría ver como ela, ela que foi das primeiras persoas que fixe unha crítica e eh, que comentou os poemas de denuncia de, de equilibrio, como, como ve a, este poemario hoxe, no? tantos anos despois, desde o 86. Ben, e xa, eh, despois, claro, despois de, de, de denuncia, pois eh, aparece... Eh, Comeza a publicar algo na festa, a palabra. Eh, aparece unha... Xa esa xela activista estaba aí, no? e, pois, por exemplo, co 25 de abril en Portugal, con intifada, ofrenda dos poetas galegos a Palestina. Pero, claro, en 1990 hai un cambio fundamental na literatura galega. E é a aparición de Tigres como a cabalos. E a aparición de Tigres como a cabalos muda a literatura galega e muda, eu penso que a visión que se ten sobre Xela como poeta, pero, sobre todo, eu creo que é un dos libros que máis lle afectou a Xela. E dixo, sí, que falei con ela nestas, non sei se falaría contigo desto, pero é eh, o que foi tremendo. É, eh, foi tamén, Eu recordo, cando eu escribín o libro de Carolina Otero para que mm, chamei a Xela, dixenlle, mira, eh, todo o que che pasou a ti con denuncia, ou con tigres como a cabalos de que vían as fotos e non lian o texto, pasa a min con algo tan sinxelo como pode ser a biografía de Carolina Otero, que ven as fotos de Carolina Otero, interesante que son as fotos, pero non len o texto. E era curioso, era verdade, os meus amigos, homes, fixábanse nas fotografías, curiosamente foran eh tres eh, homes os que me pasaran esas fotografías, os que me axudaran e me buscaran eh esas fotografías e moitos homes do redor, o sea, pero escritores, eh. Fixábase nas fotografías de Carolina Otero, no fotografía de que era, o de impresionante, do poder que tiña que ter, tal, pero nin, moi poucos lían o texto. O sea, casi podía decir, as mulleres lían o texto e os homes vían as fotografías. E realmente isto pasoulle a Xela moito. E, si, nos anos 60, había unha, masa, unha mesa camilla en Santiago de Compostela para, eh, para falar de política, eu creo que nos anos 90 houve moitos eh, círculos de poetas, de xente do mundo intelectual, que falaba de tigres como a cabalos e que falaba do que Xela chamou eh, esa, o morbo de vela espida. Entón, eso é, realmente foi moi, moi doloroso. E iso hai que decilo. E o libro é un libro fantástico. O sea, xa, tanto polas fotografías, tanto pola poesía, e sobre todo, por ese diálogo que hai entre poesía e fotografía, porque hai un diálogo impresionante. O sea, xa, eu sempre falo dun, o sea, xa, cada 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 poema dialoga cos, coa súa respectiva fotografía, cada fotografía co poema. Pero hai algúns que son, bueno, bueno, non vou a buscalo, pero eh Fíxense, non? E este libro é un libro que fala de moitas cousas, pero que naquel momento tampouco se entenderon. Nin se entendeu o libro como o xeto penso, nin se entendeu o diálogo entre as dúas artes, nin tampouco se entendeu a poesía de Xela. Non sei se eu creo que había persoas que non... que non... Creo que foi un dos libros máis herméticos de Xela durante moito tempo. E... Si ela aí, pois fala é ela de novo buscándose, pero está introducindo toda unha serie de persoas, ou seja, é a cidade de Vigo habitada, é, calquera, é a cidade de Vigo que pode ser calquera, habita, é, calquera cidade habitada por, por eses diferentes eus que aparecen de maneira aquí moi corporizada, non? As veces ela, ás veces é outro eu, dio, moitas veces un ti que pode ser un eu. O sea, se hai un xogo pronominal, pero que hai un xogo pronominal porque hai un xogo tamén social, dese espello que quere, que quere ver. E non sei se me estou pasando. Sí. Bueno, pues, eh, bueno eh, hai que ler denuncia de equilibrio, hai que mm, ver as fotografías, entender ese diálogo. Eh, Depois ven Darío, e, bueno, en Darío volve a escribirse co corpo, de novo vou rematar, cinco minutos máis, por favor. Eh, por exemplo, en Darío está de novo o corpo, pero está o corpo, e entón di, por exemplo, as bolsas dos meus ollos serán monecas dos teus días. Nunha entrezona da miña barriga había un rato pequeniño. O sea, ela sempre está O sea, o corpo de Xela está aí, vale? Está aí, o corpo. ¿no? Son a deusa hindú de múltiples brazos, son a raíña parlante, emperatriz dos sonidos culturais en diante. A aquí, lembrame, pois, eu son capaz, aquí eu agora para explicar o manifesto da Adá, utilizo este verso de Xela Arias, que me ven maravillosamente, teño que decirlo. Ben, eh, di, por exemplo, non me deteño a cociñar, e aquí ven isto porque é moi interesante, non me deteño a cociñar na química das quimeras, rocei un xeito de delincuencia juvenil, un xénero feminino algo a desmán das narracións para o ano en que nacín. E é que realmente adiantouse moito o seu tempo, pero é que non é que se adiantara, é que a súa loita era necesaria e, e este, esta reivindicación e este querer estar e este escribirse é que se si ela non estivese aí pois o que viu despois o mellor tardaría máis tempo en chegar, non? Entón, ben, despois chega pois eh Intempériome, eu xa, ben, non quero decir nada máis, tiña aquí un poema que me parece maravilloso, léano, ese poema eh, de biografía que empeza ademais pois xa tomando unha onde di eu tiña 18 anos e a idade de Cristo menos un mes, non me deitaba contigo. Biches como se di dunha muller que realmente estamos sempre diante da poeta cuestionando a súa vida privada e a súa maneira de estar. E iso, ela foi capaz de leválo a poesía para, de alguna maneira, pois, denunciálo. Non? E xa vou rematar. Eh, desculpen por este desorde, eh, por esta desorde. As poetas non deben de retratarse, era a pregunta. A poeta Xela Arias, desde denuncia de equilibrio a intemperio, entrou no texto e foi texto, destruíndose, destruíndonos. E, deconstruíndose, deconstruíunos. Coa marxe e na marxe, tamén dinamitadora da fala, conquistou espazo e lingua, corporizouse na noite que non acababa cedo, e no vigo dos 80 a cidade fusionada e arredada do mar, que non calaba, que non dormía, que berraba, que cheiraba a suor de humanidade, que sentía metal e rock, que liberou desequilibrios. Corporizouse e camiñou, Amazona polo lado selvaxe, dialogou e entrou na fotografía da adicción. Multiplicou os seus eus en tigres como a cabalos, corporizouse nai en Darío a diario e encheuse nos vida de biberóns e E de, e de cueiros para descubrirmos pasos pequenos no acompañamento de emoción antes tan fora do texto corporizouse negra por elección en intempériome e sabía dos moitos cadáveres que levábamos nas costas. Na praza retratouse, espida retratouse, puxos en bragas e retratouse, retratouse e revolveuselle a arma contra ela. Que sí, que sí, que un dos seus títulos, o, sea, o título do seu relato que se publicou en contos eróticos ela e que tamén lle deu bastantes disgustos. Retratouse e retratounos. Pagou uno. Pagou a pena. Sí, pagou no e pagou a pena. Estamos e somos texto. En palabras de María Xosé Queizán, no desacato converteches o corpo nun alarde, a carne en versos arriscados. Moitas grazas.